benvidos. Hoxe imos falar dun día que, que moitos recordarán, o 28 de abril de 2025, ese apagón masivo. Sí, un evento tremendo. Pouco despois do mediodía, prácticamente toda a península ibérica e mesmo o sur de Francia quedaron a escuras. Un cero enerxético, así o chamou Rede Eléctrica Española, RE, e dixeron que foi inédito, extraordinario. E con razón. Hoxe, co que sabemos, polos informes técnicos, polas noticias, pois imos intentar entender que pasou. Exacto. Cal foi o miolo disto? Pois mira, o fundamental foi unha perda de xeración eléctrica brutal. De repente, desapareceron 15 xigavatios da rede. 15 xigavatios. En só 5 segundos. Para meter isto en perspectiva, era casi o 60% de toda a electricidade que España consumía nese preciso instante. Eso é, unha burrada. 5 segundos. Non é un fallo normal. Iso tivo que ser algo automático, simultáneo case. Exacto. Unha caída así, tan rápida, pois superou todos os mecanismos de seguridade previstos, o que chaman as continxencias de diseño. Claro, o famoso criterio N-1, que di que o sistema ten que aguantar a caída dun elemento importante. Pero isto foi moito máis. A demanda real baixou de 25.000 megavatios a pouco máis de 10.000 nunha hora. Un colapso. Total. E as consecuencias, pois inmediatas, en todas partes. Sí, lembrome das imaxes. Transporte parado. Trens, metros, todo quieto. As comunicacións, móviles fixos, caeron ou quedaron moi mal. Os hospitais tirarían de xeradores, supoño. Sí, activaron os seus grupos electróxenos, pero imagina o resto. Semáforos apagados, tendas pexando, e o peor, claro, as cifras que se deron. Falouse de 5 mortos e máis de 25 feridos. Que terrible. Un recordatorio moi duro da dependencia que temos. Totalmente. E logo está o impacto económico, claro. Millóns de euros, seguro. Sí, de abandono casi, de incerteza. Unha fenda na confianza cara ao sistema, sin dúbida. O que nos leva á pregunta do millón. Por qué? Que pasou para perder eses 15 xigavatios de golpe? Pues esa é a gran incógnita. Oficialmente, RE e a súa homóloga portuguesa REN aínda os fan investigar a fondo. Pero algunha explicación técnica darían. Sí, a ver, RE fala dunha forte oscilación de potencia na rede ibérica. E ollo, un punto importante. A desconexión de Francia, eso non foi a causa. Ah, non. Houbo confusión con iso ao principio. Sí, pero foi unha consecuencia. Unha medida de protección automática para que a inestabilidade de aquí non contaxiase o resto de Europa, digamos. Vale, entón Francia actuou como un cortalumes. Pero o lume inicial, esa perda dos 15 xigavatios, seguimos sin saber que o acendeu. Que se barallou? Pois investigouse un posible ciberataque, o CNI estivo niso, pero públicamente tanto España como a UE quitaronlle importancia. E outras causas, o tempo, erro humano. Fenómenos meteorolóxicos concretos descartáronse, segundo a AEMET, e un erro humano directo tamén parece descartado. Aquela primeira idea de REN sobre unha vibración atmosférica, pois parece que tampouco. Entón, se non hai unha causa clara, técnica e directa, a xente empeza a mirar a outros factores, non? E aí entran as renovables. Exacto. É un debate que surxiu con forza. Algunhas fontes, como a CNMC, xa advertira tempo atrás, ou consultoras como a Aurora Energy Research, apuntan a que ter moita enerxía renovable variable, como a solar ou a eólica, conectada con inversores electrónicos, pode reducir a inercia do sistema. A inercia, explícala un pouco. É como a capacidade natural das grandes centrais de sempre, as térmicas, as hidráulicas, de resistir cambios bruscos na frecuencia da rede. Os inversores non teñen esa masa rotatoria, digamos. E menos inercia pode facer a rede máis sensible a oscilacións rápidas, como a que parece que ocorreu. Pero a versión oficial foi distinta. Lembro o presidente Sánchez dicindo que non fora un problema de exceso de renovables. Sí, el negouno e mesmo sinalou que as centrais nucleares que estaban paradas foron un problema para arrancar de novo porque precisaban enerxía externa. Así que temos aí, visións contrapostas nas fontes que temos. Entendido. E volvendo a Francia, se non foi a causa, axudou a solucionalo. Fundamental. Unha vez que se conseguiron crear como illas con algo de enerxía aquí dentro, Francia e tamén Marrocos polo sur empezaron a exportar electricidade cara á península, ata 2.000 megavatios no caso francés. Sen esa axuda... Tería sido aínda peor, e máis longo, que xa foi longo de por sí.
Casi 19 horas, ¿no? Sí, dende a caída o luns ao mediodía ata que se normalizou casi todo na mañá do martes. Casi 19 horas. Un proceso lento. Moi lento al principio. A iso das 8:30 da tarde do luns só se recuperara o 35% da demanda. Despois, pola noite, acelerouse. Ás 5 da mañá do martes xa estaban no 92%. Como se fa iso? Como se levanta un sistema enteiro? Chámase arranque en negro. É moi complexo. Combínanse centrais que poden arrancar elas soas, sen axuda da rede, con esa enerxía que ven de fora, das interconexións, e todo moi coordinado, claro. Vaya traballo. Todo isto deixa claro o fráxiles que somos, non? A dependencia brutal da electricidade. Sen dúbida, é unha chamada de atención enorme, obliga a repensar moitas cousas. A planificación de continxencias, por exemplo, quizáis o criterio N1 xa non chegue para estes eventos extremos. Haberá que pensar en menos algo máis. Exacto. NK resistir fallos múltiples. E tamén como integrar tanta renovable de forma segura. Quizáis con eses inversores grid forming, que din que poden imitar a inercia que se perdeu. E reforzar a capacidade de arranque, a comunicación en crises, moitas leccións. Moitísimas. Entón, para resumir, perda masiva e súbita de potencia, colapso total do sistema, desconexión de Europa como protección, impactos moi graves e unha recuperación lenta que necesitou a axuda de fora. E a causa desa perda inicial? Segue sendo a gran pregunta. Sí, esa é a clave que falta por aclarar oficialmente. A implicación é clara. Temos que investir moito máis en facer a rede forte, resiliente, preparada para o inesperado. E déixame lanzar unha última reflexión. Algo que queda aí no aire. Temos un plan, o PNIC, que quere un 81% de renovables para 2030. Despois de vivir isto, como atopamos o equilibrio entre descarbonizar, ser eficientes económicamente e garantir que isto non volva a pasar? Que as luces sigan acendidas frente ao que poiva vir. Esa é a pregunta clave para o futuro do noso sistema enerxético, sen dúbida. Un equilibrio complicado de atopar.